A Ribeiriña estrea o seu paseo logo da actuación da demarcación de costas, actuación na que o Goberno Central investiu 800.000 euros. Recuperar un espazo para a veciñanza da Ribeiriña e poñelo en valor, este era un dos obxectivos que se perseguía cando deron comezo os traballos de reacondicionamento no pasado 2023. Así se atopaba a zona en marzo do pasado ano e así lo ce hoxe. Esta mañá o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, supervisou os resultados desta recuperación ambiental que comezou no 2011 co derrubamento da nave de la Lonza de Oro. Levan investido pois ni máis ni menos que 800.000 euros. 800.000 euros que é para recuperar toda esta zona para o disfrute de todos os veciños e veciñas de Pobra, pero tamén para todos os galegos e galegas que queiran a vir disfrutar deste extraordinario paisaxe. Eu creo que é un asunto máis, é un punto máis de colaboración entre o Goberno de España e neste caso a Pobra do Caramiñal. Unha colaboración que nos últimos anos ven deixado uns investimentos por casi 5 millóns de euros de valor e non só se trata de a recuperación desta zona que tedes á vista e que, polo tanto, creo que salta á vista a súa importancia. Tamén sinalou que son investimentos cos que se melloran os servizos públicos que se prestan á veciñanza e apuntou que realizarán máis traballos en conxunto. A Pobra do Caramiñal forma parte tamén do que é o Camiño de Santiago e, polo tanto, os investimentos turísticos neste unidade turístico de destino, pois alcanzan para todo o que é a comarca do Barbanza ni máis ni menos que 40 millóns de euros. Por lo tanto, eu creo que este é un punto e seguido, nesa colaboración que debemos seguir tendo cos concellos, a preocupación do Goberno de España cos concellos porque é un goberno plenamente municipalista e quero darlle as gracias ao alcalde e ni máis ni menos que a concejala de obras por este recibimento e sobre todo porque nos estamos entendendo constante e permanentemente. O alcalde pobrense, José Carlos Vidal, destacou a implicación do goberno na recuperación desta zona da Ribeiriña. Cambiou radicalmente o perfil deste rincón do noso concello. A rexeneración da fachada marítima da Ribeiriña permiteu converter o espazo degradado dende o punto de vista paisaxístico e ambiental nun dos lugares máis atractivos para o disfrute dos nosos veciños e veciñas. Tamén posibilitou a recuperación dunha parte da praia oculta ata o de agora. Contamos agora cunha amplia superficie para pasear a carón do mar e agardamos que nun futuro se poda incrementar. Incorporando a zona que ocupa na actualidade a antiga fábrica da Adasa. A nave de Adasa é a estrutura que queda en pé e o Concello, desde logo, aposta polo seu derribo. Seguimos traballando niso, aínda que sabemos que non é algo doado debido ás circunstancias que presenta esta propiedade privada. Vidal recordou que o Concello está a traballar na Ribeiriña desenvolvendo outras actuacións, como o acondicionamento do centro sociocultural e con novas iniciativas como o xardín veciñal ou obradoiros de cestería. Os veciños da contorna contarán agora cun novo espazo rehabilitado grazas aos fondos do Plan de Recuperación.